Ai, ai, ai! Oh, son o fantasma máis terrible dun tanatorio! Dios, dou máis medo que Alendoiro, verdad? Ven, que queren facer un selfie, ven. Xa te estou vendo que tiñas ganas de selfie, arrímate aquí. Ai, no me des nada. Me mantiene, vale. ¿Por qué damos? Para! Salí moi ben. Fotos no, fotos son 5 euros, non che va la entrada para la foto. Chúpolle un dedo, quere que lle chupo un dedo, non Ai. Venga, fuera todo o mundo de aquí, acabou a momento. sesión, venga, No, fuera. no. Que lle Pancho. botou de comer cacahuetes. O fantasma non come cacahuetes, come ratos. Ratibrón mata o rato cabrón, Camariñas mata a ratas piquiniñas. Venga, fuera de aquí. No, fuera no, todo. un momento, Pancho. Acabouse. Conto, Pancho. Acabouse. No, home. Acabouse o show máis, joder. Pancho. Pancho, que lles iba a contar un conto, home. Dixe yo o último, dixe. Este último é quente, Camariñas, sabes? Tiña un conto para contarle un conto último de, ¿saben aquel que diu? Camariñas, Es una Camariñas. chica que tiene un perro que se llama Pareces Misteta. Pepo Suevos ou Kiko Cadaval, non hai maneira de baixarte os escenarios. Pasa! Pero é un conto solo, home. Pancho, vamos a ver. Dijo unha cousa. Ti non me podes tratar así, porque eu agora son unha estrela. Bueno, non te me veñas arriba. Se me dá gana, Camariñas, que vas facer? me toman un peto. Que vas sacar que morre hoxe? Non me jodas, non me jodas. Non me jodas que vou a morrer eu. Camariñas, non xogues con eso. Camariñas, que é eso? Os teléfonos das chavalas, todas. Cabrón. Os teléfonos, tía. Sí. Mira. De todas as miñas fans, para que vexas que son unha estrella, Pancho, fíjate aquí, hasta teño o teléfono da cantante da Panorama. Camariñas, da rubia. Nós temos que aspirar a máis. Pues sí, xa sei por onde vas. A min tamén me gusta a da Olympus, pero ainda non a teño eu No, controlada. Sí. Camariñas, aquí temos un negocio montado contigo criminal. Xa te Por ve. cierto, non me olvido da túa parte, Hombre. Non me olvido da túa parte. Imos a medias. Toma, Joma. Mira, aquí temos un negocio montado criminal, pero temos que aspirar a máis. Estou falando de salir na televisión. Home, se queres imos ao Land Rover, que teño un contacto aí. Falo de televisión seria. Hai un programa donde sale xente paranormal. Bueno, ese é o que vota Telecinco polas tardes, pero espera. Ahora. A ver. Que? O programa este de... Metes o calzoncillo no cuo, que se pasa? O programa ese de fenómenos paranormales. Ah, sí. Cuarto quinquenio. Cuarto quinquenio, vexo eu justo. Hoy en cuarto quinquenio chaméinos para que viñeran aquí. Entonces, si eles certifican que tú eres un fantasma, nos hacemos de oro. Barcelona, Miami, Nueva York, Orense, todo de aí para arriba. E que pasa? Que como veñan os de cuarto quinquenio e vexan que non eres un fantasma de verdad, la cagamos. Temos que pensar un plan para engañalos, para que pensen que eres un fantasma. Pero non temos que engañar a ninguén, Pancho. Son un fantasma de verdad. Ah, é verdad, caralla, que como sempre estamos argallando e xa me va a cabeza aí. Víllalo. Bueno, pois eu vou ir ao... Voume retirar ao meu Bacastei. Oh, Ao meu... Vou ir ver os mensajes que teño por privado e actualizar a miña conta de Instagram. E vou ir ao meu camerín. pero que camerino? Cameriñas, que camerino? Bueno, o camerino, dijo, túmulo 3, donde me metes sempre, vale? Vai. Hasta ahora. Que negocio te vas montado con este camariño? Esta xente ven aquí a paja por ver a un morto. Pagar por ver a un morto é como pagar para ir ver un concierto dale su vago. É a mesma historia. Dios.
como está isto... Concha! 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 Estamos xa dentro do frío e escuro tanatorio. Un lugar lóbrego. Vese claramente pola suciedade que está en completo abandono. Carallo, está sucio, está aquí a escoba para limpalo, Está sucio, carallo, a escoba. Acabamos de ter o primeiro contacto cun ente espectral, un ser horrible, viscoso, algo francamente horroroso, mete medo. Ao final vou ter que reventar a escoba no lomba a usted, Un ser violento, algo nunca visto ata o momento en cuarto quinquenio. Intentarei achegarme a él. Vamos a intentar tomar notas. Tengo de Nunca. cuarto quinquenio. Sí. Ah, pero son Pancho, chamei, non sei, hombre. Pancho? Do programa de televisión. Oh, perdón, é que vivo emparanoiado, vivo sugestionado, sempre rodeado do mal. Pancho, por fin. Dígame, é certo eso? Chamei, non sei, sí, que hai un fantasma aquí, pero sou chamei os de Pero cuarto podemos quinquenio. ver ese fantasma. Podemos ver o fantasma, que o fantasma chámalo e ben, é moi guiado, conoce como o can Rex. Ben, Rex, é o fantasma ben, igual. Empezamos a tomar nota. Un Chámoyo. fantasma colaborador. Sí, moi colaborador. Iso é moi extraño. Podemos interesar Pero, no programa. Sí, por favor, chámeo. No. Isto é un material privado. Chámalo material. fantasma. Se fai Ben, favor. Fantasma! Está aí metido... Uy, que viñeron de cuarto quinquenio xa. Estou un pouco nervioso. Tengo el cuerpo que no vivo en mí, me cago. Que teño corpo que millor non morro en min. Fantasma chistoso. Mal asunto. No, os fantasmas non poden facer gracia, teñen que dar medo. Mal, empezamos mal. Vamos a ver. Como se... Cristiano Ronaldo é un fantasma, é maldita gracia que fai. Yo non vexo eu tampouco... Pa mí, Gracias por ponernos ese chiste. Sí. Vamos a ver. Como se chama? Como se chama? Camariñas. Sí, Camarillas. Perdón. Outra vez mal. Camariñas. Ah, no, el Pancho. No, Camariñas, o fantasma. Camariñas non me gusta nada. Home, non me gusta, non é Sanxeixo, carallo, pero ten unhas playas Camariñas. No, Ten unhas no. playas moi buenas, home. No, home, non é a playa da Lanzada, pero é... Gran pueblo, Camariñas. Verá, Pancho. Camariñas non é un nome adecuado para fantasma. Ti dis Camariñas é algo bonito, gracioso. Un fantasma ter un nome que asuste. Morgan, por exemplo. Ti tes un nome de un fantasma é algo que ti dis ese tipo é un fantasma. Escoitas o seu nome e di ese tipo é un fantasma. Correcto. Pois escríbame aí o que dixo Pancho. Cristiano Ronaldo, mal fantasma non hai. Bueno, farán unhas pruebas, toa. Se lle parece, vamos a empezar coas probas. Vamos a ver, Camariñas. Temos que facer unhas probas para ver se vostede Non te asusta. vas a lastimar, Pancho, ti xo. Un pouco de respeto. Perdón. Camariñas. Pois eu veño sin facer uns análisis ni nada, Asústeme. A ver, Asústeme. Como? Trate de asustarme. vai flipar, Chihuahua. Vamos a ver, de momento nada. A min asustoume. Eso é o mellor que ten. Saque un berro profundo, algo espectral, que isto se conxele de frío. Xa sei por onde ven, xa sei por onde ven. Vamos alá. Permítame que lle indique que teño experiencia. Traque de disfrazar o berro dende aquí ao fondo, con terror. Algo tenebroso. Que me veña de baixo. A ver.
Camariñas, por favor, Camariñas, estás podre, carai. Conta máis o que non sepa, Pancho, Venga, veo. non, esa prueba, ben. Eu vou o fíjado, mira. Francamente, Pancho, mal. Moi mal. Moi mal. Vamos a intentar... 4,5, 4,5. No, de momento non chegamos. Vamos a intentar outra proba. Esta é moi importante. Atravesar paredes. Como? Atravesar paredes. O qué? Pero vamos a ¿Qué ver, me señores. estás contando? Ten vostede que atravesar a materia sólida. Unha parede ideal. Atravesar unha parede nun sentido e volver. Cuidado que Camariñas atravesando paredes vai flipar. Camariñas, prova aí, mira. No. E pa cá tamén. No, iso é unha porta. Unha parede, algo sólido. Por exemplo, esa sería ideal. Cuidado Esta que- parede? Cuidado que aquí non é pladura, é Pues cantería. no, outro día atravesei unha parede, nun local comercial, era pela duro. Porque lle deu a gana, No, porque me dou a ganar, porque había un cartel puñés. Se traspasa, e traspasei. Que me pillo. Amarilla. Que marche da atravesa esa parede, listo, te da chugal, estás morto, que marche da. Pero vendo portas para que vamos a atravesar paredes. Pero que marche da, estás morto. Que no, Fíjese ben, porque Eu nunca atravesei ninguna vai flipar como atravesa No, paredes que no. Camarillas. E volveu para aquí, cuidado, que eso, É verdade, moi ben. Pancho, sabe que estou pensando? Que o mellor non é un fantasma. O mellor é un vampiro. Porque se é un vampiro, eso paga no máis ou que? Estamos falando de outro nivel. Os vampiros están cotizadísimos. Un vampiro no programa sería excelente. Por favor, colla a miña carteira. A carteira. Necesito a carteira. É que este estaba dicindo é un fantasma. Isto que é un vampiro, un chupótero. Exacto. Un chupótero. No, eu sempre pago o que tomo, nada É que é de un vampiro, chapona. Vamos facer a Dice- proba definitiva para saber se é un vampiro. A única maneira de saber se é un vampiro é clavarlle unha estaca no corazón. ¡Hala, Eva! ¡Viva la Virgen! ¡Hala, bien! Eu estaba pensando na clásica proba do espello. Se non se reflicte, é que é vampiro. Sí, é moito mellor. Pero o da estaca. O da estaca é fabuloso. Estaca, moito mellor. estaca. A estaca é mellor, para mí é máis visual. Temos un problema, eu só teño un martelo, pero se houbera unha estaca, claro que Pero vamos a ver, estacas... como vai haber unha estaca? Isto que é? Que é isto? Onde estamos agora? Un bar. Un bar. Estaca de bares. Teño eu aquí. Mentilla, Mentilla. Pancho, Veña. axúdeme. Camarillas, marche da. Veña, camariñas, No, esta camariñas. caza na mano. Poñas aquí contra a parede. Pero se xa está Onde morto, estaba o home. corazón? Ahora, aguanta aí. No, corazón, no. No, tranquilo. No vale, este peor. No me dieron un dedo a mí, no me dieron un dedo a mí. Espera. ¿Qué? Fame cosquillas, dalle aí unha volta. É raro. Nin se esfumou, nin morreu. O final va a ser un fantasma. Bueno, algo é algo, non? Un fantasma está ben, non? A verdade é que un fantasma nada de nada, non vale nada. Pancho, isto é flor dun día. Isto non é nada. Como Agustín Pantoja. Isto é como Agustín Pantoja. Hoxe está aquí, mañán alá, pero pasado mañán, quen se acorda dele? Fágame caso. Isto non vale nada. Pero e quen é vostede para xulgar a un fantasma? Que é usted? O Risto Mejide dos fantasmas ou que pasa aquí? Quen é usted para xulgar un fantasma? Pois non sei. Quere usted xulgar fantasmas? Dillas todas. Quere xulgar fantasmas? Sí. Pois veña comigo a Tú sí que asustas. Vamos.
Benvidos a unha nova edición de Tú sí que asustas. No programa de hoxe vamos ver varios fantasmas con meu compañeiro Risto, a mesma cara de cabrón de siempre. Vamos xa co primeiro fantasma de Tú sí que asustas. Adiante. Clásico, ¿no? Clásico. Mira unha cousa, aparte de fantasma é sonámbulo. Que lle parece? Cuidado aí, Bravo. Moi buena. Hai que darse cuenta dunha cousa que asusta, A verdade é que este sí que mete medo. E non é fantasma, que é unha persona normal sonángulo. Un pouco sonángulo, un pouco sonángulo. Boas noites, como se chama? Franquestiñas. Franquestiñas. Franquestiñas é a mezcla de Frankenstein e Camariñas e aquela canción de Juan Pardo, Anduriña. Franquestiñas. Vai, Franquestiñas. É bo. Pancho, Que tal? mal. Mal. Temos o mesmo problema de antes. Franquestiñas é un nome composto gracioso, por exemplo, para o humorista galego. Xan das bolas, Farruco, Franquestiñas, claro, nechos. Pero para fantasma non vale. Mira Non usted vale. a que se dedica? Porteiro de discoteca. Hai moito fantasma, aí hai moito fantasma. Porteiro de discoteca, unha vez dixo un amigo, non se pode entrar con como era? Calcetines. Con calcetines, cailama. Vamos a entrar aí. Moitas gracias. Vamos co siguiente fantasma. Siguiente fantasma. Cuidado aquí. Cuidado aquí como prepararon a este fantasma. Non solo, mire para ali, por favor, non solo lle meteron a sábana, senón que lle puñeron barriga, Cuidado con esto. Cuidado aí. Que tal? Pancho, temos o mesmo problema de antes. Non aporta nada novo ao universo do terror. Unha sábana, unha bola, somente lle falta facer Isto é un clásico, non asusta. Non asusta. A ver, quita a sábana. Pero é que é tonto, Sábana, quita a sábana. Quita a sábana. Horroroso. Muchas gracias. Acompaña a familia no sentimiento, acompaña a todos no sentimiento. Vamos con o siguiente fantasma, dentro. Outro elemento tradicional. A nena de surfista, pois. Sí. En fin, que lle vou dicir eu? Isto nos anos 70 funcionaba, vale, de acordo. Pero dende que o director da película empeñou en facerse unha montaxe, isto dá máis risa que medo. Mira, compare. A rapaza do exorcista. Isto xa non impresiona a ninguén, está superado. Isto non se pode competir cos monstruos do terror xaponés. Isto non vale. Pero di vostede que é rapaza do exorcista, digo vostede pola súa cabeza. A que non cho parece? No. Claro, quitas a cama e pos a cabeza no seu sitio non é nada. Non Mire, é nada. perdone, podía darlle a volta a cabeza en 360 graus? No, non pode. Espera, que estou... No, deixe, non intente. Que é vostede a nena do exorcista? Que va, neno? Son Samantha. Sei a nena do exorcista. Estou buscando... Busco a saída deste gareto porque estou fatal, neno. Para mí que me deron un garrafón, chaval. O que me sentou unha hamburguesa ou ensaladilla. Estou de poto. Bueno, Samantha, perdona, polos chupós que tes na cara, vexo que colleche mozo Santa Comba. Vete por aquí que te espera o teu pai. Vai, o teu pai esperándote aí. Siguiente fantasma, tú sí que asustas.
aquí para intentar asustar a xente. Non veño a asustar, eu podo cantar unha canción, contar un chiste, María, frena un huevo niño, por exemplo, podo contar cousas, calquer No, cousa. perdón, vamos a ver, Camariñas, entérese de vostede onde está. Nos caixóns da miña productora hai centos de psicofonías, xente de varios continentes que teñen varias mortes na súa vida e que ainda así non son capaces de participar en Ti sí que asustas. Perdone que yo diga, é vostede patético. No, patético é usted. Usted, se lle fai falta un fantasma, usted mismo é o propio apropiado un fantasma. E digolle unha cosa, quédome ca súa cara, No, coñezo a vostede e ben sei cal é o seu coche. Se lle aparece picado, non foi. Eu, perdone, pero creo que fui un pouco duro usted con él, Francamente, Pacho, importame un carallo. A min págame pa isto, pa ser desagradable, pa ser antipático. Vamos ca última del fantasma. Quen é? Só posición, por favor, aí. Moitas gracias. Fantasma será, pero cómeselle todo, Esta sí que asusta, Esta é a rapaza das curvas. A chica da curva, creo que é. A chica das curvas. Hombre, pinta de hacer la carretera tengo. Pero no, yo es que antes era la niña de la curva, pero ahora soy la niña de la recta. He tenido que cambiar el chiringuito de lado porque os cuento, es que los coches van volados y van tan rápido que, claro, que no me veían. Reta a mí? ¡No me veían! Está muy bien, porque ahí se ve que no estás muerto. Muy bien. Díganos, señorita, ¿ya solucionó usted el problema? Ya, además hasta tengo tiempo libre para bailar. ¿Ah, sí? A ver, por favor. ¡Caramba! ¿Esta asusta o no asusta? ¡Ey, Pancho! ¡Esta sí que asusta! Señoras, señores, hoxe visita a Rebe